Terror e moita diversión foi o que viviron os preto de 1.400 participantes da sexta edición do Quimedo. Un ano máis, este túnel do terror, coidadosamente elaborado, non deixou a ninguén indiferente. O espectacular traballo realizado en cada casa, que ás veces non se pode apreciar por ir pendente dos sustos que che poden dar, unido á caracterización dos actores, fai desta cita do Samaín algo digno de vivir. O medo nalgúns momentos é inevitable, pero tamén o son as risas despois do temor. O pabillón municipal, centro neurálxico da festa, abría a media tarde para que o líder de cada grupo recollese os mapas do trazado que debían seguir e as pulseiras que lle servirían de pase para poder entrar nas 8 casas do terror. Tamén a esas horas comezaba a Quimedo Fest infantil, festa aberta a todos os nenos e nenas sen necesidade de inscrición. Despois chegaría a benvida aos participantes neste evento, a cargo do primeiro tenente de alcalde Vicente Parra, e un pequeno recordatorio por parte da organización das normas a seguir, así como uns consellos para disfrutar desta festa. E agora sí, daría comezo a multitudinaria saída para recorrer as casas do gran túnel do terror polo casco urbano de Quiroga e Pacios de Mondelo. As casas, debidamente ambientadas, cada unha cunha temática, dentro das que se atopaban moitos voluntarios, máis dun 100, coa única misión de poñerlle medo, moito medo, a todos os que se atrevían a entrar. O nome das casas daba unha idea do que se podía atopar dentro. Mac Guarro, onde os cociñeiros descubriron unha nova receita con ingredientes moi frescos. A casa máis extrema desta edición, na que os participantes decidían ata onde podían chegar os figurantes á hora de meter medo. Os actores non poden tocar nen ser tocados, pero nesta casa abriuse a posibilidade de que os participantes permitisen o contacto. Estes portaban un colar fluorescente para a súa identificación e acabaron formando parte do menú do restaurante do terror. O taller da morte, un vello taller mecánico pechado, algo terrible aconteceu dentro, e as luces seguían acendéndose cada noite. Se escoitabas o ruído dun motor mentras camiñabas preto, o mellor era non achegarse, pero sempre hai valentes que non fan caso das advertencias. A casa Survival, o labirinto. Os participantes tiñan que intentar sobrevivir antes de ser atrapados no interior do labirinto maldito. Un labirinto onde o silencio era o peor inimigo. 3 oportunidades para os participantes que se adentraban para escapar de 7 enmascarados que non falaban, non corrían, só observaban e eliminaban a todos os que se atrevían a entrar. O último de nós, inspirada no mundo apocalíptico de Last of Us, pero con sabor a Galicia profunda, madeira húmida, pedra fría e o medo latexando baixo cada fungo. Os poucos sobrevivintes refuxiáronse no vello colexio de Quimedo, onde durante a noite os berros dos infectados resoaron polas corredoiras. A monxa. Nun pequeno convento, a monxa máis devota fixo un pacto coa escuridade. O seu espírito vaga buscando novas almas que confesen os seus pecados, aínda que non teñan feito ningún. Despois de confesar, só quedaba rezar, mentras se adentraban nas distintas salas do convento. O espantallo, a maldición dunha bella granxa esquecida entre os montes, na que esa noite, cando o vento sopraba entre o millo, os espantallos cobraron vida. Os espantallos non gardaban o campo, agardaban os audaces que se atreveron a entrar na granxa. Piratas 2. O ano pasado, o barco pirata fundiu nas augas de Quiroga. O capitán, traizoado pola súa tripulación, xurou vinganza antes de morrer. Agora, os restos do navío emerxeron entre néboas e berros. Os piratas regresaron, pero non buscaban tesouros, buscaban almas e vinganza.
e o inferno. Din que debaixo da terra, nas profundidades máis oscuras de Quiroga, hai un lugar onde o lume nunca se apaga. Un lugar onde as almas berran sen voz. Ao cruzar a porta e sentir o aire quente no pescozo, xa non había volta atrás. Chegabas ao destino final. O inferno non quería condenados, quería visitantes. Unha vez que os participantes remataron o recorrido, comprobando se o Quimedo 6 foi tan terrorífico como prometía, nova xuntanza no pabillón municipal para desfrutar da Horror Night a cargo do DJ Pablo da disco móvil Dolce Vita.